Camión turismo e os ciclistas en apenas distancia. É a temeridade máis repetida e tamén a que os fai máis vulnerables. De entrada xa te desconcentra un pouco esa fijación que vas atento á estrada e se un coche te pasa a ras a unha velocidade pois superior, por exemplo, a 30 km/h, vas notar unha vibración que non tes por que sufrir. Norma é sinxela e clara. Da distancia dun metro e medio, podendo invadir o carril contrario, inda que este previo adelantamento, sempre e cando non haxa curvas nin nada que impida a visibilidade. Unha distancia curta que non se respeta, fartos de sufrilo quixeron representalo con este espantamoscas, neste caso como espantacoches. Pero ollo, porque distancia de seguridade sí, pero adiantando cando se pode, porque ir chupando roda tamén os pon en perigo. E moitas veces crean un atasco brutal, 30 coches encabronados detrás, e logo é peor porque logo empezan a adiantar todos un detrás de outro. Desesperan especialmente cando van en grupo, pero xustifícanse. Van molestando, non, o que van é sendo máis visibles para que se ti ves co coche detrás, se ves a unha persoa, ao mellor hai unha ristra de ciclistas e non os miras.